todas e a todos, reanudamos esta sesión da Comisión Terceira de Economía, Facenda e Orzamentos para rematar esta xeira de comisións de comparecencias. Temos connosco xa o señor Aladro e o seu equipo para comentarnos o orzamento do Consello de Contas, a quen lle damos a benvida de novo a esta comisión e lle agradecemos ademais o esforzo en poder acudir presencialmente a este Parlamento. E sen máis, pregolle, por favor, señor secretario, que nos lea a lista de membros da Comisión a efectos de quórum e de sustitucións. Gracias, boa tarde de novo. Juan Manuel Casares Gándara. María Elena Espinosa Mangana. Ramón Tomás Fernández Alfonso. Secundino Fernández Fernández. Miguel Fidalgo Iglesias. Julio García Comesaña. Patricia García González. Patricia Iglesias Rey. Armando Geabouzo, no está. José Alberto Pazos Coñago. Rosana Pérez Fernández. Noelia Pérez López. Brerruanova Vilas Boas. Cristina Sanz Arias. Gonzalo Trenor López. Estando presidente e secretario de quórum. Moitas grazas, señor secretario. Recordedes as súas señorías como é o procedimento. En primeiro lugar, o señor Aladro terá unha intervención de 20 minutos flexibles para poder dar conta do orzamento do Consello. A continuación, os grupos terán unha única quenda de 10 minutos para o seu posicionamento. Finalmente, o señor conselleiro maior, por un tempo de 5 minutos flexibles, poderá pechar a comparecencia. Sen máis, reiterando a benvida neste Parlamento, señor Aladro, pode vostede comezar cando queira. Moitas grazas, señora presidenta. Bos días ou boas tardes, señores e señoras diputados. Prometo non aguantar os 20 minutos que me han sido concedidos en atención ao avanzado de la hora e a la cantidad de exposicións que tenen vostedes hasta agora en este momento. Bueno, comparezco hoxe para presentar o proxecto de orzamentos do Consello de Contas para o ano 2026. Como saben, o Consello de Contas ten atribuída a competencia para aprobar o seu propio orzamento que se incorpora ao proxecto de orzamentos xerais da Comunidade Autónoma. En uso desa facultade, o Pleno do Consello de Contas aprobou o dito proxecto o pasado 8 de outubro do ano en curso. A continuación, pasólles a exponer de forma sucinta as liñas básicas do orzamento para o 2026. O proxecto de orzamentos do Consello de Contas supón un total de 10.254.000 euros, experimentando un incremento de un 3,36% con respecto ao 2025, que supón un total de 332.000 euros a maiores. Respetamos a regla de gasto fijada por o Goberno, fijada en un 3,30%. Este incremento derívase principalmente dos pequenos incrementos operados nos capítulos 1, que sube un 3,05%, do capítulo 2, que se incrementa nun 4,34%, e do capítulo 6, que experimenta unha suba porcentual de un 4,83%. Ditos incrementos compénsanse con unha dotación idéntica ao do orzamento actual no capítulo 4 e con unha baixada no correspondente ao capítulo 8. O gasto do Consello de Contas céntrase nos capítulos 1 e 2 do orzamento correspondentes aos gastos de personal, ao servicio da institución e aos gastos en bens correntes e servicios requiridos ambos os dous para o mantenimento e desenvolvemento das funcións que ten encomendada a institución. O incremento operado no capítulo 6 ven condicionado por las inversións a realizar para actualizar e dimensionar axeitadamente os activos físicos e telemáticos existentes no Consello de Contas, operando, por lo tanto, como un complemento imprescindible para o exercicio competencial da institución. O detalle de cada capítulo do orzamento é o seguinte. Capítulo 1, gastos de personal. O importe dedicado ao capítulo 1 é de 7.904.000 euros e fundamentalmente é o resultado de 1. A creación dun novo posto, un eventual de responsable de comunicación. 2. A suba anual recurrente de salarios establecida con carácter general para os empleados públicos. 3. A adecuación da dotación dos postos aos funcionarios, aos grupos funcionaríais, aos grados consolidados do personal que se ven incorporando a institución e normalmente son superiores. 4. As previsións de gasto motivadas polo plan de formación do personal do Consello de Contas actualmente en fase avanzada de tramitación. 5. O sobrecusto, consecuencia das altas cotizacións asignadas a grupos numerosos no organismo afectados por topes e fondos de solidaridade. E 6. O incremento das primas correspondientes ao seguro de accidentes do personal da institución, que, sin dúbida,
no ano 26 tendrá unha importante subida. En detalle, pódese advertir no artigo 11 correspondente ao personal eventual de gabinete a suba motivada fundamentalmente pola nova dotación dun posto eventual de responsable de comunicación, necesario dende fai tempo para visibilizar externamente a institución e regularizar a súa salida aos medios de comunicación e á ciudadanía en xeral. Os artículos 10, altos cargos e delegados, artigo 12, funcionarios, sofren incrementos pouco significativos derivados da suba anual recurrente dos salarios. O artigo 13, personal laboral, vese incrementado en un 3,57% por la asignación do novo complemento de tarefas previsto no convenio colectivo. Por outra parte, o artigo 16, cotas, prestacións e gastos sociais a cargo do empregador, presenta un incremento porcentual de 14,61%, motivado polo sobrecusto operado no concepto 160 como consecuencia das altas cotizacións asignadas a grupos numerosos no organismo afectado por topes e fondos de solidaridade. Neste senso, hai que lembrar respecto das cotas sociais que a orzamentación realízase posto a posto e con unha previsión do 100% de ocupación, empregándose o criterio de que a asignación a vacantes do sistema de protección vai en función do incremento progresivo do réximen xeral da Seguridade Social en detrimento do mutualismo administrativo. O concepto 162, gastos sociais do personal, ten lixeros aumentos. Nas ayudas ao Fondo de Acción Social e polo impacto que terá a próxima anualidade o ambicioso plan de formación do Consello de Contas, actualmente en tramitación avanzada, e que requerirá a aportación de maiores medios a fin de incrementar a actualización e especialización de personal de institución. Igualmente, hai que destacar neste concepto o pagamento das primas que aseguran os accidentes do personal e altos cargos do Consello de Contas. No artigo 18 mantense unha dotación precautoria para o fondo retributivo que cobre os incrementos que ao longo del 2026 aprobe o Goberno para os empregados públicos. Por tanto, e resumendo, o capítulo 1 se incrementa en un 3,5% e solo disminúe en el artículo 13 en los gastos referentes al personal laboral y en el artículo 18, fondos retributivos. O capítulo 2 va referido, como ustedes saben, a gastos e bens correntes e servicios e presenta unha suba global de un 4,34%. Los gastos que aparecen en este capítulo se caracterizan pola súa continuidade e su suficiencia na dotación del exercicio precedente. Se ven, fixéronse pequenos asustes en base a información proporcionada nas últimas anualidades por la execución orzamentaria a fin de adaptar os créditos á realidade de xestión e facer un uso eficiente dos cartos públicos. As principais variacións a nivel de conceptos son as seguintes. O concepto 215, mobiliario e utensilios, que financian fundamentalmente o mantenimento dos equipos multifunción, adecúa a súa dotación ás necesidades de equilibrar a caixa fixa da institución aconsellada por la intervención. O concepto 216 adáptase con unha pequena reducción ás achegas correspondientes aos convenios asignados co Tribunal de Cuentas para o uso e mantenimento das súas ferramentas de auditoría básicas e realizadas no propio Tribunal de Cuentas e nos órganos de control externo autonómicos, como son a plataforma de rendición de contas das corporacións locais e a plataforma Fiscalicex. O concepto 226.06 increméntase para obtener a suficiencia necesaria que permita afrontar los futuros actos institucionales, congresos, encontros técnicos, conferencias a desenvolver na próxima anualidade. O concepto 226.99 presenta unha pequena suba que permite afrontar o posible incremento derivado do contrato de prevención a guía de riscos laborales no exercicio 2026. Convén lembrar que a continuidade dotacional do concepto 227.06 reflicte a consolidación dos criterios de imputación establecidos pola intervención do Consello na súa nota de 28 de xuño de 2023 respecto das consultarías en materia informática e arquivística. Para o vindeiro exercicio sufre un incremento moderado de 18.000 euros, proveniente de actuaciones novedosas de auditoría impulsadas pola institución consistentes en controles de ciberseguridade das corporacións locais, en quixas de implantación das novas regulamentacións en materia de administración electrónica, auditoría, de conservación e integridade de datos, etc. No concepto 230
refórzase a dotación prevista para as axudas de custo en 2.000 euros, a fin de contar unha suficiencia económica que permita o eficaz exercicio da función auditora, así como o desenvolvemento de actuacións en materia de recursos humanos que permitan a dotación efectiva e definitiva do personal necesario para levar adiante as funcións atribuídas á institución. Así pois, a modo de resumen, o capítulo 2, gastos de bens correntes e servicios, sufre, como decíamos, un incremento del 4,34 e disminúe fundamentalmente nos artigos 21 e aumentan todos os demais. O capítulo 4 va referido a transferencias correntes. Este capítulo non presenta variación respecto ao regorzamento 2025 e sigue a recoller as aportacións que realiza o Consello de Contas, a Asociación dos órganos de control externo do Estado español, a ASOCEX e as organizacións internacionales de auditoría, Eurorai, por importe de 9.000 e 2.705 euros respectivamente. Así mesmo, inclúe a dotación do Premio de Investigación Carlos Otero Díaz, a xudicar, no seu caso, aqueles traballos que permitan avanzar nos controles e interdiccións xeral da corrupción na esfera institucional e administrativa. Por último, prevese neste capítulo o crédito para financiar o certamen literario para alumnos da ESO e bacharelato enmarcado no protocolo para a prevención da corrupción asignado pola Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional. Así pois, como les decía, o capítulo 4 queda exactamente igual que no pasado exercicio. O capítulo 6, referido a incrementos reais, sufre unha certa subida de un 4,83%. As variacións máis notables son as seguintes. O artigo 62, investimento novo asociado ao funcionamento operativo dos servicios, permanece invariable, centrándonos no concepto 6 do 6, equipos para o proceso de información, compróbase que mantén a mesma dotación que no orzamento de 2025. Efectivamente, a pesar de hacer fronte á planificación informática existente, tanto no referente ás actuacións de cableado na sede do Consello de Contas e tamén na planta baixa que lle foi escrita ao Consello de Contas pola Xunta de Galicia no edificio contiguo compartido co Cistec, así como a compra de novo equipamento e reposición de postos informáticos e servidores e a gastos de conectividade real, o seguimento da súa execución orzamentaria demostra a súa suficiencia económica. O artigo 63, investimento de reposición asociado ao funcionamento operativo dos servicios, reduce a súa dotación en un 44,79% como consecuencia de reducir a máis da mitade os conceptos do capítulo como consecuencia da súa basísima execución orzamentaria en exercicios anteriores. O artigo 64, gastos en investimentos de carácter inmaterial, se incrementa en un 19,13% como consecuencia do aumento de 67.134 euros na dotación de recentemente creado concepto co mesmo nome 640. Dito concepto 640, gastos en investimentos de carácter inmaterial, dótase de xeito necesario e estratégico para poder levar adiante proxectos e actuacións cruciais en materia informática, a fin de cumprir coas existencias legais e culminar no proceso de conversión completa da institución á administración electrónica e adecuación ao Esquema Nacional de Seguridade o camiño de utilización de ferramentas de inteligencia artificial IA. Neste senso, é preciso resaltar a contratación do servicio SACS, unha plataforma de administración electrónica que posibilita a tramitación electrónica dos expedientes dende a súa entrada por sede electrónica ata a notificación electrónica da resolución dos mesmos, e igualmente hai que resaltar a renovación das licencias 100, Microsoft 365, más 3 más Visio, más Backup, MS 635 e a nova contratación de licencias de Copilot especificamente diseñadas para IA. O pagamento do aloxamento externo da plataforma de auditoría Fiscalices e desenvolvemento de contratos derivados do contrato marco de CLIC, o sistema do control horario, o servicio de implantación del software libre de xestión de bibliotecas e as renovacións das licencias de CLIC e Acrobat. Polo tanto, como les decía, o capítulo 6, investimentos reais, crece en medra en un 4,83%. O capítulo 8, activos financieros,
Este capítulo non contén créditos destinados a concesión de anticipos reintegrados ao personal. Dase unha pequeña rebaixa de 1.061 euros, que supone unha rebaixa porcentual de un 2,94% como consecuencia da baixa de frecuencia de peticións a este respecto. Como resumo do dito ata de agora, entendo que presentamos un proxecto equilibrado con usos parámetros de crecimiento moi asumibles, propiciados pola eliminación de partidas sin execución, dende varios anos atrás e aumentos e disminucións pouco relevantes e puntuais nos casos excepcionales resaltados anteriormente. Na elaboración do proxecto que agora presento, tiveronse en contra os últimos estados de execución e a relación de gastos comprometidos para o ano próximo derivados de convenios, contratos e gastos recorrentes traspasables ao vindeiro exercicio económico. Igualmente, o proxecto dá cumprimento ás comunicacións de previsión recibidas das unidades de xestión, da Secretaría Xeral e das áreas de auditoría da nosa institución. En este senso, considero que o proxecto é suficiente para dar resposta ás obrigas establecidas e aos novos proxectos estratégicos previstos. Remato, señorías, poñéndome á súa disposición para resolver calquera dúbida que teñan en relación co proxecto que acabo de presentar e confiando que as cifras consignadas nel permitan afrontar a actividade do Consello coa máxima garantía e suficiencia. Moitas grazas. Moitas gracias, señor conselleiro, que enda do Partido Socialista. Gracias, presidente. Boas tardes a todos e a todas. Boas tardes, conselleiro maior e equipo. En primeiro lugar, quero manifestar no meu nome e no nome do meu grupo a satisfacción de velo recuperado, aínda que supoño que non suficientemente, polo que aínda é máis de agradecer que hoxe este aquí comparecendo nesta Cámara. E os e as socialistas, señor conselleiro maior, unha vez máis queremos agradecer a todo o personal do órgano estatutario que vostede dirixe o traballo que realizan constantemente, ano tras ano e día tras día. E antes de entrar nos orzamentos do Consello de Contas, tamén nos gustaría volver a unha reflexión que ao final para algúns lle parecerá cansina, pero para nós sí é importante. Tamén sabemos que temos pouco éxito, pero é a nosa obriga seguir transmitindo estas cuestións que nos parecen moi relevantes e que, mentras non muden, seguiremos denunciando. Pero non só o denunciando, sino tamén aportando solucións, como xa o fixemos ca proposta de modificación das normas reguladoras entre o Consello de Contas e o Parlamento de Galicia e con resultado cero a día de hoxe. Vostede sabe perfectamente que o Consello de Contas elabora os informes de fiscalización de acordo a un plan de traballo aprobado. Unha vez que se elaboran estes informes, son aprobados tamén no Pleno do Consello de Contas e, posteriormente, achéganse ao Parlamento Galego para o seu conocimento de detalle. Pero desde que entran no Parlamento pasan meses e meses hasta que esta mesma comisión, inda que non co obxecto que hoxe temos, a somete a debate. Ao final, non é nada operativo porque se despachan todos os informes en poucos minutos. Incluso me atrevería a decir que se volve incluso máis complexo para vostede mesmo o ter que transmitir ca rigurosidade que lle caracteriza todo o que conteñen os informes que se debaten nesa comisión. Pero é máis, temos dito moitas veces que perden actualidade, que creo que é o que pretende o Partido Popular, e que amosa, ademais, a pouca ou nula voluntade política para que se coñezcan os informes do Consello. Pero os socialistas intentamos que a ciudadanía non somente sepa a labor tan relevante que realiza o Consello de Contas, moita dela recollida nos múltiplos informes de fiscalización, sino que tamén coñezan con máis transparencia e máis simplicidade a xestión económica financiera da Administración Económica a través dos seus informes. Porque a labor que realiza o Consello de Contas tamén beneficia a todos os galegos e as galegas e, se algún aínda non o sabe, debe ser consciente deste beneficio que aporta o Consello de Contas. Xa remato con esta introdución previa aos orzamentos, transmitíndolle que desde o noso grupo seguiremos loitando para que a labor do Consello de Contas non seña invisible e trataremos de denunciar unha e outra vez se as recomendacións que ustedes suxiren non se poñen en marcha por parte da Xunta de Galicia.
e seguiremos loitando para que se recoñeza o Consello de Contas como principal órgano asesor do Parlamento en materia económica e financiera e tamén todo o traballo de prevención da corrupción. Xa entrando nos orzamentos, queremos manifestar que, tras a relevancia que ten o Consello de Contas, debería contar cunhos orzamentos acorden ca labor que realiza. É certo que este ano crece en un 3,36% e que é un pouco máis co que crece o orzamento xeral. E tamén é certo que o ano pasado tiveron un certo recoñecemento despois de moitos anos, pero que non queremos é que se volva a chegar os recortes do Partido Popular con respecto ao Consello de Contas e con eles véase deteriorada a súa labor. Son unhos orzamentos que, como vostede decía, da que eu vou a decir de forma máis resumida, en tres partidas recollen a práctica totalidade dos mesmos, é dicir, o 99,43%. Pero é que máis, se collemos exclusivamente os datos de persoal, representan o 77,07% do total. O cal é lóxico, porque un dos grandes activos do Consello de Contas é o seu capital humano. E non vou entrar no resto das partidas, porque debemos entender que son necesarias por o seu funcionamento, como vostede nos transmitiu aquí, e, ademais, é que entrando en detalle nas mesmas tamén nos parecen lóxicas. Non creo que nadie se cuestione a necesidade de adquisicións de material por 23.000 euros, como figuran nos orzamentos, ou que nadie se cuestione a necesidade de equipos de procesos de información por 155.000 euros, por citar algún exemplo. Só me gustaría que na súa réplica nos indicase se considera suficientes os recursos humanos cos que conta o Consello e, como consecuencia, se ve suficiente a partida destinada aos mesmos. Xa sei que o ano pasado partiuse dunha nova relación de postos de traballo, pero todo cambia e todo avanza. E vostedes cada vez se meten en máis ámbitos, como poden ser, por exemplo, as de ciberseguridade, que son dos últimos actividades de información nas que están entrando, por pôr algún exemplo concreto. E, como consecuencia, inda que esa relación de postos de traballo seña reciente, o feito de que ustedes estén evolucionando hacia novos informes tamén pode quedar obsoleta en moi pouco tempo. E xa quero rematar con unha reflexión, porque se o Consello de Contas é unha institución vertebradora da nosa democracia autonómica, se decimos que a súa labor é de control, fiscalización e emisión de informes independientes, debe ser garante do uso dos recursos públicos e da credibilidade da administración galega. E non basta con que exista o órgano. O Consello de Contas debe ter os medios materiales, humanos e orzamentarios necesarios para funcionar con autonomía e eficacia. E os seus orzamentos non deben ser meramente simbólicos ou estar a cola. Insistimos que os orzamentos do Consello de Contas deben ter unha dotación suficiente para contratar todo o personal especializado que necesite, ademais dos equipos e instalacións dignas. E, en paralelo, eu quero que o ano 26 sexa o que mude hacia unha maior presencia institucional do Consello de Contas e sexa o que marque o cumprimento por parte da Xunta de Galicia das recomendacións do Consello. Son meras ilusións, pero que un tamén ten que vivir delas. E o noso desexo, señor conselleiro maior, é que sigan fortalecendo o seu carácter independiente como hasta agora o veñen facendo. Pero hoxe, máis que nunca, señor conselleiro maior, desexámoslle que se recupere totalmente e, de verdade, gracias de parte do noso grupo polo gran esforzo que sei que está a facer por comparecer hoxe aquí. Moitas gracias. Quenda do Menega. Grazas, presidente. Boa tarde de novo, señor Aladro.
Eu tamén, en nome do meu grupo, quixera agradecer a súa presenza aquí, como sempre facemos, mas agradecela dobremente tendo en conta o seu esforzo e tamén desexarlle unha pronta recuperación. En todo caso, creo que é menester agradecelo e que o tomamos tamén como unha vontade de diálogo que non é individual súa, senón colectiva do Consello de Contas e un sinal de respecto institucional cara ao Parlamento Galego e cara aos grupos e o traballo que facemos. Polo tanto, agradecémolo e agradecémolo máis aínda cando somos conscientes de que nos últimos anos non está sendo moi recíproco o tratamento que recibe o Consello de Contas por parte do Parlamento Galego, non por desexo do grupo líder da oposición do BNG, senón pola imposición da maioría do Partido Popular, que, como vostede sabe, xa temos debatido en outras ocasións, as dúas últimas veces que se puido debater a conta xeral neste Parlamento foi porque, despois de meses de atraso, o BNG fixo uso do regulamento do Parlamento Galego para forzar unha convocatoria, porque, últimamente, xa sabemos que o Partido Popular e o respecto aos órganos consultivos de asesoramento ou de control é máis ben relativo. Despois dirase seguramente aquí como argumentación que os grupos parlamentarios podemos presentar iniciativas e debater o que consideremos sobre os informes. Só faltaba iso. O seguinte será tamén que intenten dicirnos desde o grupo maioritario sobre que podemos opinar ou non, xa que xa temos vivido tamén nos últimos tempos situacións distópicas neste Parlamento, como que haxa un intento de ocultar a palabra xenocidio nunha declaración institucional e outro tipo de feitos rocambolescos. En todo caso, é o que nos tocou vivir neste contexto e indo á cuestión concreta dos orzamentos. Estes orzamentos que vostede presenta son, se non me equivoco de memoria, os terceiros do seu mandato e son os segundos desta legislatura. E a verdade é que despois da relativa suba do ano anterior, relativa, porque creo recordar que, aínda que o ano pasado había unha aparente suba, en realidade era un reingreso dunha cantidade non executada, volvemos un pouco ao mesmo dos últimos anos, non? Afortunadamente xa se recuperou o nivel de investimento de 2009, aínda que se temos en conta a inflación sería relativo iso tamén, pero en todo caso parece que por fin podía haber unha mínima vontade de incrementar estes orzamentos, pero a realidade é que non é así. Temos un orzamento que é reiterativo, vostede cualificou uno de continuidade e suficiencia, pero nós temos algún matiz que facer a esa cuestión, non? Porque é certo que non baixa, pero tampouco sobe significativamente. E a nosa reflexión volve ser un pouco a que facíamos nos últimos anos, non? Ben coa foto fixa destes orzamentos para 2026, ben avaliando a serie histórica dos gobernos do Partido Popular, a realidade é que a pregunta que temos que facernos é se se pode facer con menos ou con mesmo máis, non? E isto non o digo como unha crítica o Consello de Contas, que ten demostrado de forma moi intensa que fai o máximo que pode e que fai un gran traballo, sí que o dicimos como unha crítica ao goberno do Partido Popular, porque para nós é evidente que de ter un pouco máis de recursos, por exemplo, no ámbito do persoal, o Consello de Contas, podería ser a multiplicación dos beneficios exponencial, non? E que, polo tanto, cada euro a maiores investido no Consello de Contas permitiría avanzar en materia de control, permitiría avanzar en materia de fiscalización, permitiría ter, polo tanto, unha mellor xestión dos recursos públicos que ten este país. E digo isto tamén porque, unha vez máis, non podemos ignorar algo, non? Que no 2015 houve unha reforma legislativa que deu máis atribucións en materia singularmente de prevención da corrupción ao Consello de Contas, e claro, isto é que fixo 10 anos de aprobación dese texto legislativo en agosto deste ano, e realmente pasaron 10 anos, é certo que se foron dando pasos que durante moito tempo o anterior conselleiro maior indicaba como había unha necesidade de planificación e de preparación para exercer esas funcións, pero nos entendemos que 10 anos despois do inicio dese texto legislativo, da súa aplicación, sería necesario máis persoal para poder facer máis cousas e facelas máis rápido, non? Eu, por exemplo, vía como hai uns días vostedes presentaban esa primeira avaliación sectorial de riscos que se centra na área de subvencións da comunidade autónoma, unha área moi delicada que nos temos denunciado reiteradamente desde o punto de vista político como cada conta xeral do Consello de Contas
pon o foco en que a Xunta abusa dese recurso, dese mecanismo, igual que abusa da contratación menor, pero, claro, preguntámonos, tendo máis persoal, tendo máis recursos intelectuais, sobre todo, por así dicilos, non tería chegado isto antes e outras ferramentas? Non, polo tanto, insistimos, aínda que non recoñecemos o traballo positivo do Consello de Contas, queremos que teñen avanzado moito en aproximar esa conta xeral, en publicar informes, e non o digo desde un punto de vista cuantitativo, que tamén, senón cualitativo, con cuestións moi importantes e modernizando ademais o enfoque das auditorías, pero entendemos que este orzamento segue a ser insuficiente para dar un salto en ámbitos como esas novas competencias desde o ano 2015 que seguen estando infrausadas. Non? Entendemos que iso é así non por unha crítica ao Consello de Contas, senón por unha crítica á vontade do Goberno. Non? É que este orzamento non vai traer cambios significativos. Afortunadamente, o Consello de Contas aínda salvagarda a súa independencia e, por tanto, se irá facendo un bo traballo, pero entendemos que é outra oportunidade perdida, non? Iso que nos di a análise dos orzamentos que vostede mesmo refrendaba. Basicamente, aínda que medra un 3,4% por riba do orzamento xeral da Xunta, que xa é algo porque non cobre o orzamento xeral nin a súa da inflación do 24, pero analizadas as partidas, basicamente 2/3, 2 de cada 3 euros, 334.000 euros o sea, 233.000 euros dos 334.000 que aumentaban para o capítulo 1. Aclaraba vostede ese incremento dunha persoa no ámbito da comunicación, que non dubidamos de que é necesario, pero o resto do aumento, basicamente, é a suba esperable da masa salarial e despois un incremento anecdótico no capítulo 2 e pouco máis. Non? Polo tanto, vai permitir isto continuar con un traballo positivo do Consello? Sí, nos nese sentido sí que lle recoñecemos esa continuidade, pero para nós ten certo de insuficiencia, máis que de suficiencia, porque hai unha marxe importante para funcións que son necesarias para este país que se reforce, non? E máis no momento no que estamos, de descrédito da política, de coñecemento de casos graves de investigacións de corrupción, como as do exministro Montero, que ten evidentes relacións económicas coa Xunta, contratos que xa desvelamos, relacións políticas como a propia exconselleira corresponsable do fiasco das caixas que acabou recolocada con Montero, etcétera, de cuestións máis macro como estas a cuestións como as que digamos estes días, non? Do uso en noia de facturas en tempos de restriccións de COVID para pagos de hotéis, copas e xantares, non? Pois este tipo de cuestións entendemos que avanzando nesas competencias para que a cidadanía poida coñecer esas competencias en materia de corrupción e de posibilidades de fraude, pois poderían estar máis vixiadas e tamén a xente sabería que ten mecanismos nos que denunciar e nos que demandar este tipo de cuestións, non? E podería recuperarse certa confianza nos sistemas públicos, non? Polo tanto, entendemos que esa é unha deficiencia deste orzamento, insisto, imputable ao Goberno do Partido Popular, non ao Consello de Contas, pero que nos pensamos que detrás hai unha folla de ruta clara do Partido Popular e que é moi perigosa, ademais, que ha de baleirar ou conxelar ou baileirar, depende un pouco do momento e do organismo, todos aqueles organismos que o autogoberno foi dotando de control, de asesoramento, etc., e los cuestionando de forma activa ou de forma pasiva ou ir conxelando o seu incremento orzamentario. Non? Estamos vendo nun contexto no que o Partido Popular temos que dicir que está absolutamente desatado, que un día cuestiona o Consello da Cultura Galega, outro día cuestiona os informes do Consello de Contas, outro día cuestiona o TSX, o nunca ha visto, que o Consello Económico Social xa está directamente subxugado porque se inventaron un mecanismo de diálogo social paralelo, porque non lles gusta o sindicato maioritario deste país, porque é nacionalista, e agora vemos como nestes orzamentos se cargan funcións atribuídas á valedora do pobo e como nestes orzamentos tamén a través da lei de acompañamento se cargan directamente a composición do Consello Galego de Estatística, xa seguindo o manual da dereita máis trumpista, baleirando de funcións e baleirando, ademais de participación social e pública, organismos moi importantes. Non? Polo tanto, vemos que hai unha folla de ruta clara do Partido Popular enfocada a que todo funcione como a TVG, que lle dé a razón o seu
mundo paralelo que amolde a realidade das súas necesidades, basicamente. Por iso, pois, señor Aladro, non nos sorprende que o Consello de Contas non teña máis orzamento, non teña máis capacidade pois, de facer o seu traballo de forma profesional e independente, porque iso seguramente facilitaría que houbera máis cuestionamento de determinadas políticas económicas, orzamentarias e de xestión do Partido Popular que nos venden unha cousa que en realidade non son, non? Entón, por exemplo, ter máis capacidade do Consello de Contas pois, podería permitir que o Consello de Contas fixera máis informes dos que suxire este Parlamento e bloquea o Partido Popular, podería permitir ter unha auditoría máis exhaustiva de algúns aspectos da xestión política e económica do Partido Popular, non? Ver pequenas cousas, algunhas que poden parecer nimias, como ver que o enfoque do Camiño de Santiago e o enfoque da cuestión dos albergues pois, está traendo un custo económico que quizáis non ten o retorno social adecuado, cuestións como facer extensibles informes como do Álvaro Cunqueiro a outras obras grandes públicas nas que non sabemos se houbo sobrecoste e, polo tanto, teñen que ser fiscalizadas tamén dun punto de vista político e así un longo etcétera. Polo tanto, hai unha cuestión positiva nestes orzamentos que vostedes se teñen que levar para o Consello de Contas e con isto remato, que se o goberno do Partido Popular non lles dá máis manga ancha e máis recursos económicos para que vostedes poidan facer máis traballo é porque están facendo ben e porque están a ser incómodos. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, quenda do Partido Popular. Ben, grazas, presidente. Boa tarde, señorías. Benvido, señor Aladro, conselleiro maior do Consello de Contas, e benvida, señora Hornilla, secretaria xeral deste Consello. En primeiro lugar, en nome do Grupo Parlamentario Popular, quero transmitirlle a vostede e a todo o seu equipo o agradecemento pola presentación nesta Comisión dos Orzamentos do Consello de Contas para o 96. Asimesmo, trasladarlle os nosos desexos sinceros dunha pronta e completa recuperación da intervención que motivou o aprazamento desta sesión. Moitas grazas de todo corazón polo seu esforzo. Ben, hoxe toca falar de orzamentos. E o facemos porque podemos. Porque Galicia é unha illa de estabilidade institucional que funciona con solvencia e con rigor e que é capaz de presentar un proxecto de orzamentos neste Parlamento por 17ª vez consecutiva. E porque tras unha longa tramitación parlamentaria, Galicia chegará a 1 de xaneiro cos orzamentos do ano 26 aprobados. Xeito de traballar moi distinto a que se fai noutros territorios, especialmente o que fai o Goberno de España, o Goberno de Sánchez, que nun continuo atropelo ao previsto no artigo 134 da Constitución Española leva toda esta legislatura sen ser capaz de presentar no Congreso dos Deputados un proxecto de orzamentos e imos camino de funcionar coa prórroga dos orzamentos xerais do Estado do ano 23. E digo isto con preocupación porque trátase dun xeito de actuar que ten consecuencias moi negativas para Galicia. Ben, señor Aladro, desde o Grupo Parlamentario Popular consideramos ao Consello de Contas unha peza esencial na arquitectura institucional e no autogoberno de Galicia, polo que nos satisface enormemente o orzamento que ven de presentarnos. Porque, mentres que o orzamento xeral da Comunidade Autónoma medra un 2%, o orzamento do Consello medra por encima deste dato, deste incremento, medra un 3,36% respecto do ano en curso. Así, o vindeiro curso, o vindeiro ano, o Consello de Contas superará por primeira vez a cifra dos 10 millóns de euros, orzamento que acredita que estamos ante unha firme aposta de Galicia para dotar de recursos a institución que vostede representa e que se consolida neste proxecto de orzamentos. E máis, se o comparamos cos órganos de control externo de outras comunidades, vemos con satisfacción como Galicia acada uns dos maiores orzamentos, tan só superado polos órganos de Andalucía ou Cataluña, con orzamentos moi por enriba do País Vasco, Aragón ou Asturias e cunhas cifras similares próximas aos órganos de control de Madrid ou de Valencia. Ben, señorías, hoxe quero poñer en valor, unha vez máis, o papel do Consello de Contas de Galicia, unha institución esencial para garantir a transparencia, a eficiencia e a rendición de contas na xestión dos recursos públicos da nosa comunidade. Unha institución recollida no artigo 53 do Estatuto de Autonomía de Galicia e que desde a súa posta en marcha no ano 91 ven exercendo con independencia e rigor técnico a súa función de fiscalización externa do sector público galego. E permítame, xa que falo da independencia co que funciona o Consello de Contas, que o confronte co que sucede, poño algún exemplo do que sucede noutras institucións baixo o paraguas do Goberno Central. Lembremos, por exemplo, o que sucedeu na pasada primavera no Banco de España, cando 5 altos cargos cesaron, incluído o economista jefe, porque foron instados a modificar o enfoque do informe anual para encaixalo no novo relato económico. Deste xeito, desapareceu cualquier mención a pensións, a SMI,
a reducción da xornada ou a condonación da débeda porque non se adaptaba ao relato de Sánchez, modificar o enfoque dun informe elaborado polo Banco de España. O cando a IREF tivo que recurrir ao Abogacía do Estado tras sufrir as inxerencias nos seus traballos de avaliación económica non sempre conformes á posición do Executivo. Se imaginan que aquí o Goberno da Xunta dera instruccións respecto ao contido dos informes do Consello de Contas? A que non imaginan, porque sería un escenario absolutamente impensable. Afortunadamente, en Galicia non se funciona así. A Xunta respeta, como non pode ser de outro xeito, a independencia do traballo do contido dos informes do Consello de Contas e incorpora na súa xestión moita das recomendacións que recollen. E como mostra, me satisface lembrar a última intervención da interventora xeral nesta comisión terceira, no pasado, fai menos dun mes, na que dei conta das numerosas recomendacións que se introduciron na conta xeral do 94, que vende a aprobar o Consello da Xunta, numerosas recomendacións emanadas dos informes do Consello de Contas. Ben, estamos, como dicía, ante unha peza clave do noso sistema institucional que vela polo bo uso do diñeiro das galegas e dos galegos. Compre lembrar que no contexto do informe CORA de reforma das administracións públicas do ano 13, moitas comunidades optaron por suprimir ou por integrar os seus órganos de control externo, reducindo así os mecanismos de fiscalización de gasto público. Galicia, cun goberno do Partido Popular, escolleu outro camiño. Fronte a quen decidiu debilitar as institucións de control, nos reforzamos o Consello de Contas dándolle máis medios e máis capacidade técnica e, como vemos neste orzamento, a seguimos reforzando. Galicia, cun goberno do Partido Popular, decidiu ampliar as súas competencias, especialmente en materia de prevención e loita contra a corrupción e de fiscalización dos partidos políticos, gracias á modificación normativa do ano 15. E hoxe podemos dicir con orgullo que o Consello de Contas de Galicia é un referente a nivel nacional, tanto pola calidade dos seus informes como pola súa contribución á mellora continua da xestión pública. Ben, tamén quero aproveitar a súa presenza nesta comisión para agradecer unha vez máis o gran traballo feito polo equipo do Consello de Contas e a súa axilidade na tramitación dos informes de fiscalización. Axilidade tamén nesta Cámara que nos levou a poñernos a día. Porque, a pesar das críticas da oposición, neste momento, coa recente aprobación no pleno desta Cámara da Conta Xeral no 23, non hai ningún informe de fiscalización pendente de rendición de contas, según as normas que regulan o funcionamento desta comisión. Ningún. Señora Espinosa, teria que salir. En calquera caso, diríalle que é curioso que o PSOE agora lle preocupe o proceso de tramitación destes informes porque cando gobernaron non cambiaron esas normas de funcionamento e, ademais, xa yo dice máis veces, a comisión se reunía en moitas menos ocasións que a que fai co Partido Popular. Parece que daquela non lles preocupaba tanto. En cada caso, repito, hoxe estamos ao día en todos os informes e a maiores vostedes saben que están baseando boa parte da súa labor de oposición neste Parlamento, en moitas comisións en pleno, en contidos dos informes do Consello de Contas. O dato é apabullante. Neste momento hai rexistradas máis de 300 iniciativas, señor Aladro, con alguna materia, algún aspecto relativo aos informes do Consello de Contas. Señora Presas, diríalle que opinar e formular iniciativas poden facelo sempre. O que non poden é mentir. En ningún momento, xa dixo máis veces, o BNG forzou a convocatoria da Comisión para as Relacións co Consello de Contas. Convocouse en tempo e forma ata o punto de que non hai, como dixen, ningún informe hoxe en día pendente de fiscalización. Ben, por outra banda, é habitual tamén escoitar os grupos de oposición poñer en valor a importancia do traballo do Consello de Contas. Hoxe mesmo fixeron, que compartimos absolutamente. Pero, señorías, eu lles diría que respetar o Consello de Contas é respetar o contido dos informes. Porque os informes do Consello de Contas din o que din, e non o que a vostedes les gustaría que dixeran. É lexítimo o seu dereito a interpretar os informes, pero este dereito non abrangue o dereito a dicir o que non din, ao facer lecturas sesgadas ou parciais dos seus contidos. Por iso, se tanto respetan a institución, que non me cabe duda, pois respeten o resultado do seu traballo. Por exemplo, o contido das contas xerais, que son fiscalizadas polo Consello de Contas e aprobadas neste Parlamento. Señora Ladro, levamos moitas sesións xa, hoxe a última de debate orzamentario, e atreveríame a decir que en prácticamente todas elas os grupos da oposición falan de orzamentos non reais porque non se executan. E que recollen estas contas xerais? Pois, por exemplo, a conta xeral do 94, que ainda non se fiscalizou, pero xa se aprobou pola Xunta, dice que o orzamento da Xunta se executou un 100%, mentras que a do 23, que sí que está fiscalizada polo Consello de Contas, di que se executou un 99,6%. Non lles parece suficiente esta execución?
Señorías, a crítica política non aguanta todo. Están enganando os cidadáns. Vostedes faltan a verdade e interesadamente utilizan certificacións parciais e programas plurianuais cando o lóxico é que a certificación só se poida facer cando termina o proxecto, os pagamentos ou cando termina o período. Ben, remato xa, señora Ladro, se me permite, sin adicarlle moito tempo na miña intervención ao seu orzamento, porque xa o debulleu vostede perfectamente. En calquera caso, reiterando a nosa satisfacción polo incremento que mostra, por superar a cifra dos 10 millóns de euros e porque son recursos que permitirán consolidar o enorme e extraordinario traballo que desenvolven e fortalecer este órgano e fortalecer a confianza dos galegos nas súas institucións. O Partido Popular sempre defendeu que o bo goberno e a transparencia non son unha moda, senón unha briga democrática. Por iso, desde este grupo parlamentario, reafirmamos o noso compromiso co Consello de Contas e coa súa misión de garantir que cada euro público se utilice con responsabilidade, eficacia e honestidade. Estamos seguros que estes orzamentos lles permitirán cumprir con éxito esta misión. Moitas grazas. Moitas grazas. Quenda final para o señor conselleiro. Agradecer a todos, a todas ustedes os vos deseos respecto da miña saúde, que últimamente parece que, como a del propio Consello de Contas, encontrase máis ben en entredicho. Esperamos superar pronto este bache. No he encontrado aún ninguna pregunta de las que me han formulado referidas al presupuesto. Me suele pasar. Pero bueno, tratando de solucionar, es verdad que el crecimiento es solo de un 3,36%. Pensamos que es un presupuesto, un orzamento asustado y que sí es verdad que o persoal va referido al 77,07%. Por qué? Porque para nós es determinante o noso capital humano. Son as persoas as que traballan e as que xeneran o noso produto, aquilo que o Consello de Contas será, non? De todas formas, si a la pregunta formulada por el Grupo Socialista, en concreto por doña Elena Espinosa, si consideramos suficientes los recursos humanos y si consideramos suficientes la dotación, bueno, inicialmente sí, esta es la idea que nosotros tenemos. Aunque es cierto que tenemos serios problemas con nuestra reposición. En el curso de este año y sobre todo en el curso del año que viene, no de este año porque ya está acabando, pero del año que viene, tenemos pensado realizar un concurso específico que estamos ajustando a las necesidades de la institución y pronto acometeremos un proyecto de crecimiento sobre esta materia, ¿no? Es cierto que hasta ahora tenemos una plantilla un tanto fijada sobre comisiones de servicio, pero sí es cierto que tenemos la idea de ampliarla en este aspecto. En cuanto a las formuladas por doña Noa, con independencia de las que se hacen respecto de nuestra presencia en la comisión, entiendo que no son objeto del momento en el que estamos, pero sí que quisiera hacer algunas matizaciones respecto de las cuestiones inherentes a nuestra presencia y a nuestro aumento en competencias a partir del año 2015. Si ustedes hacen un análisis pormenorizado de nuestro incremento de presupuesto desde el año 2016, se van a encontrar con que desde el 2016, que nuestro presupuesto era de una cantidad próxima a los 6,5 millones de euros, en concreto 6.645.000 euros, a hoy, que es 10.245.000 euros, pues advertimos que hay un incremento presupuestario del 54%. Es muy importante el valorar que ese incremento presupuestario el año pasado sí sufrió un subidón muy potente del 14,8%, ¿no? Pero bueno, en la actualidad y atendiendo al gasto genérico de la Xunta de Galicia, el gasto no financiero de la Xunta de Galicia, fijado en 14.239.000 euros, el presupuesto del Consello de Contas representa un 0,07%. En términos de comparación, pues verán ustedes con otros OCEs, con otros órganos de control externo de las comunidades autónomas, en aquellas comunidades autónomas que los tienen, pues seríamos el quinto en relevancia presupuestaria. Bueno, sí, esperamos que este presupuesto nos dé de sí, por lo menos para este año, para poder hacer frente a todo lo que en él se establece y desde ese punto de vista,
pues en el año próximo veremos de la posibilidad eventual de aumentar el mismo. Nada más, muchas gracias. Muchas gracias, consejero mayor. Damos por rematada la sesión. Muchas gracias.